O Concello de Cambados puxo en marcha este luns o proxecto de recuperación das antigas escaleiras de acceso á igrexa de San Bieito, na praza de Feciñáns. O proxecto era unha bella demanda do equipo de goberno que, tras adquirir os permisos necesarios, comezou este luns a levarse a cabo. Que era unha prioridade recuperar a escalinata que desaparecera no ano 1970. En fin, en esas estamos, non? E esperamos que podamos atopala e que podamos devolver a escalinata ao seu estado orixinal antes de que desaparecera. O obxectivo do proxecto é pescudar se as escaleiras continúan no lugar. No caso de que estean, restauraranse e se devolverá o muro ao seu lugar orixinal. O muro foi trasladado hacia aquí hacia o fondo. A abertura da escaleira era entre estes dous pináculos que estaba onde estaba a escaleira e o que queremos é volver a traer o muro hacia aquí e deixar as escaleiras no seu estado orixinal para que a igrexa, a entrada da igrexa, digamos, unha das entradas da igrexa, dé hacia a Rúa Real, dé hacia a Praza de Feciñáns. E creemos que é unha parte moi importante no proxecto que temos de peatonalización definitiva desta Praza de Feciñáns que volva a ter estas escaleiras. O proxecto está financiado polo Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. Os traballadores comezarán realizando unha cata de 2 metros de longo e 3 de ancho para comprobar se as escaleiras continúan na zona. É unha prospección, todo facendo, posibilitando a facer as catas, non? O sea, podes montar ese sollado que está aí para que poden entrar os arqueólogos a facer o descubrimento ideal que sería que estuveran as escaleiras aí debaixo. A previsión é que as obras duren 2 semanas, aínda que os achados marcarán a continuidade do proxecto. A ver, está dando dificultades montar este sollado porque están as pedras moi xuntas e, bueno, hai que ter un pouco de cuidado de que as pedras estén, digamos, reutilizadas. Podía darse que fora unha pedra reutilizada e tuvera algo por debaixo e tal. Entón, bueno, hai que actuar con prudencia e está dando un poquinho de traballo máis do esperado. Dende o Concello matizan que os traballos son para restaurar as antigas escaleiras da igrexa devolvéndoas ao seu estado orixinal. No caso de que non estean no lugar, non se construirán unhas novas.